Unhas 300 palilleiras de toda Galicia amosaron a súa destreza nesta labor artesanal nunha nova edición de Palillat, encontro organizado pola Asociación Agulla Máxica de Lugo coa colaboración da Vicepresidencia da Deputación. Unha xornada para compartir experiencias e saber que abriu o vicepresidente da institución provincial e que se desenvolveu este sábado no Mercado Municipal de Lugo. Efrén Castro destacou o labor das palilleiras que dinamizan e transmiten esta técnica tradicional que está a experimentar unha importante transformación impulsada polo sector da moda, o deseño e a decoración. O deputado de Promoción Económica, Pablo Rivera, canda o alcalde de Lugo, Miguel Fernández, visitou tamén o recinto interesándose polo traballo destas mulleres que manteñen viva a arte de tecer encaixes cos palillos. A Asociación Cultural A Volta do Agro aportou música e baile a esta cita coa cultura tradicional.